pero sobre todo o que máis sembramos é 369. É un millo que xa levamos bastante tempo sembrando. A nosa verdade é que no seu ciclo creo que é unha das variedades que mellor vai, para nós vai moi ben, porque ten moi boa digestibilidade, ten unha ventaxa que non ten outros millos, que ten o porte bastante baixo e a folla empeza desde o primeiro espolón e podes aproveitar hasta baixo e aguanta moi ben o temporal. Nos a maiores de ensilado, hectáreas que non nos fan falta para ensilar, aproveitamos para facer gran húmedo. É un millo que responde moi ben, porque o temporal pasa e o millo está de pé. Todo iso é rentabilidade, porque aquí ao lado ves fincas ao lado que está todo caído e o noso, afortunadamente, queda de pé. O ano pasado tamén botamos un ciclo un pouco máis largo, o Bower, que tamén, a verdade, que claro, produce un pouco máis, un ciclo 400, e tamén, a verdade, que quedamos contentos con ele. En verde sacamos sobre 50 toneladas, que serían máis ou menos 17 toneladas de materia seca. Buscamos dúas cousas, exactamente, almidón e digestibilidade. As dúas cousas, esa variedade de millo para nós vai moi ben, porque o da digestibilidade, como dixen antes, é un millo que leva o porte baixo e leva moita folla, é moi tupido. Leva moito menos cano que outro millo, que ao final, cando cortas, tens que deixar 40 ou 50 centímetros por abaixo, porque é só cana, palla, e, sin embargo, este ten folla desde abaixo. E en almidón, se o cortas no seu punto, tamén, a verdade é que dá moi boa vida. Por suposto, eu estou encantado con ele. Eu non quero dicir que se cargará outros millos parecidos. Eu, de todas maneiras, para min, é indiscutiblemente a mellor variedade.